O 70% dos españois coñece as claves de acceso do teléfono móvil da súa parella e case a metade recoñece que espía o seu contido e algunha vez lea as mensaxes. O control dos dispositivos móviles da parella pode parecer algo bastante habitual pero os expertos advirten de que se non hai consentimento é unha violación da intimidade e tamén un delito. Sete de cada dez persoas aseguran que comparten as claves do seu teléfono móvil coa súa parella e o 37% recoñece unha enquisa que algunha vez accede ás mensaxes que recibe. Por inseguridade, que non é abajo baixa autoestima e que muchísimo medo do abandono, tamén pode ser porque te han sido infiel. y tienes muchísima desconfianza y quieres eh, comprobar que no te están volviendo a ser infiel, ya que tienes esa hipervigilancia también, porque tú estás siendo infiel. y por proyección quieres saber si tu pareja, porque desconfías, tamén lo es. En cualquier caso, ver o móvil de tu pareja es un delito, non se deberá hacer nunca. Por idade parece que os que máis espían os móviles das súas parellas son os menores de 30 anos. Os expertos advirten que ese control das conversas alleas nos dispositivos móviles, se non hai consentimento, é unha violación da intimidade, en moitos casos mesmo un xeito de control e maltrato. Por el mero hecho de tener el código de acceso, el número PIN del móvil de, de mi pareja, no, eso no es una patente de corso. Yo no, no, no estoy autorizado para entrar y leer cualquier tipo de mensaje, cualquier tipo de contenido que pueda haber en ese, en ese teléfono móvil. Eh, tiene que ser, como digo, un consentimiento expreso de mi pareja y con conocimiento perfecto en todo momento de qué voy a consultar, cuándo voy a consultar y evidentemente la extensión de esa consulta y el uso que voy a hacer de esa consulta dependiendo de dos casos violar la intimidad de la otra persona sería un delito que podría ser castigado con hasta cinco años de prisión